Este é o edificio aínda en obras que vai albergar o Centro de Protonterapia de Galicia, o primeiro dos 10 que se van poñer en marcha en España baixo o paraugas da sanidade pública. O de Santiago é o que está máis avanzado e será o primeiro en funcionar como centro de referencia para todo o noroeste peninsular, incluído o norte de Portugal. Está previsto que empece a tratar pacientes a finais do ano que ven. Existían xa os tratamentos en protonterapia, pero eran tratamentos que se estaban administrando hai anos fora de España. Había que mandar os pacientes moitas veces pediátricos, ca súa familia fora de España, e desde hai uns anos en 2 centros en Madrid, que son os 2 privados. Entón, si hai protonterapia en España, pero de carácter privado, e agora estamos desenvolvendo a pública. Os pacientes teñen que ter a seguridade de que na sanidade pública galega teñen todas as opcións terapéuticas, desde o máis básico hasta o máis avanzado. A protonterapia é unha revolución no tratamento contra o cancro. É un tipo de radioterapia avanzada que utiliza protóns para atacar os tumores cunha precisión moi alta e sen danar os tecidos sans. Su peculiaridad es que se concentra mucho más en las inmediaciones del tumor, de modo que después de él prácticamente no llega a dosis, lo que nos permite minimizar la dosis innecesaria que reciben los tejidos sanos de alrededor. Iso fai que a protonterapia estea indicada para tratar tumores que están cerca de órganos vitais. Tamén para cancros xenéticos, con moita probabilidade de que o paciente desenvolva varios tumores, e que sexa especialmente idónea para os cancros pediátricos. La protonterapia es como un paso más, nos da un plus en donde, ese porcentaje de pacientes con localizaciones complejas, pacientes pediátricos y tal, pues son los que fundamentalmente se van a beneficiar. Estamos pensando que son tratamientos curativos, con supervivientes a muy largo plazo, y por eso es especialmente también indicada para los niños, para la población pediátrica y adulto joven, ¿no? Adolescentes y adulto joven, porque se piensa afortunadamente que van a tener una probabilidad de curación larga, y lo que se intenta es minimizar los efectos secundarios a largo plazo, que no siempre están relacionados solo con la radioterapia, también con la cirugía, con la quimioterapia, y lo que intentamos es minimizar dosis innecesarias a sus tejidos sanos que están en desarrollo, y para evitar complicaciones, secuelas a largo plazo. A previsión é que uns 250 pacientes oncolóxicos se poidan tratar cada ano no Centro de Protonterapia de Galicia. Mais alá da súa función asistencial, terá tamén unha liña de investigación. Este centro intenta ser un centro de vanguarda. É un factor diferencial, non ten ningún outro centro en España, moi pouquiños en Europa. Se trata non xa de estar nos primeiros vagóns do tren, ser locomotora ou, se fai falta, poñer as vías para que isto avance, non? Eso che dá reputación, e iso estamos vendo xa como a industria manifesta interés en asociarse ao centro. Tamén a atracción de talento investigador, porque é unha modalidade de tratamento que está establecida, pero que queda moito por facer, en particular na parte de radiobioloxía. Temos aínda moito que aprender, e fai falta traer ese talento para Galicia, que despois vai a beneficiar a toda a sociedade, claro. A terapia con protóns está en plena emerxencia en España. Estímase que no prazo dunha década, entre o 20 e o 30% dos tumores que requiran radio vanse poder tratar con protonterapia na sanidade pública.